O Goberno Municipal anunciou no día de onte a intención de tallar 13 árbores de grande porte no Castro, amparándose nun informe que, con toda claridade, desde o Bloque Nacionalista Galego, temos que denunciar que é insuficiente, incompleto e impropio dunha administración pública seria. Non falamos dunha cuestión menor, falamos de cortar árbores que levan décadas, moitas décadas, a protexer a paisaxe, estabilizando pendentes e ofrecendo sombra, cubillando biodiversidade e oxigenando o centro da nosa cidade. O Monte do Castro non é só un parque, é un símbolo da nosa cidade, un espazo vivo, un patrimonio natural e emocional que forma parte da nosa identidade colectiva. E por iso, desde o BNG, defendemos que non se pode permitir que se tomen decisións irreversibles sobre el sen rigor e sen respeto ambiental. O informe co que o goberno de Abel Caballero pretende xustificar esta nova talla que se engade a outras xa realizadas no propio Monte do Castro é abertamente insuficiente, deficiente e incompatível coas boas prácticas profesionais. Non emprega ningunha metodoloxía técnica de avaliación de risco, non hai diagnose individualizada, non hai probas, non hai análisis instrumentais, ningunha soa evidencia clara de que estas árboras supoñan un perigo real para as persoas. Dicir xenéricamente, como se recolle neste informe, que hai árbores secas ou en regresión, sen explicar o que lles pasa, sen describir síntomas, sen medir nin achegar datos concretos, non é xustificar nada. Estamos diante dun informe ad hoc para xustificar que o alcalde leñador siga utilizando a motosserra contra as árbores da nosa cidade. Ademais, este informe non considera ningunha alternativa á talla, nin podas de reducción, nin tratamentos de saneamento, nin melloras de drenaxe, nin estabilización de taludes co emprego de técnicas de bioenxeñería. Nada, só cortar. E a talla debe ser sempre a última opción, non a primeira. Non o digo eu, non o digo o BNG, dino as recomendacións técnicas e mandátano tamén, de maneira ben clara, a normativa ambiental que establece o principio de intervención mínima. O informe mesmo se atreve a utilizar criterios de vistas paisaxísticas e ornamentalidade para recomendar a sustitución, pero non un diagnóstico profesional. Non responde, é claro, a un problema de seguridade, senón máis ben parece obedecer a unha decisión estética. Neste sentido, desde o BNG temos que denunciar que a anunciada plantación de 25 novas árbores de especies variadas non garante a reposición funcional, xa que non se indica nin o calibre, non garante a equivalencia ecolóxica, nin se analizan elementos tan importantes como a afección ao microclima, a estabilidade do solo ou a biodiversidade actual. Non podemos permitir que se xestione o arboredo como se fose un problema de decoración de interiores, tratando as árbores como mobles. Pero hai algo ainda máis grave. A retirada repentina de 13 árbores de grande porte nunha ladeira o que pode é aumentar a erosión e a inestabilidade do solo, xusto o contrario do que se di querer evitar. De feito, en pendentes graníticas como a do Monte do Castro, a arborización é un factor estabilizador, non un risco. Sacar árbores pode incrementar a erosión, non reducila. No caso, ademais de masas arbóreas embellecidas de longa antigüedade, a práctica profesional recomenda a sustitución gradual, nunca a talla múltiple e simultánea en pendente para evitarmos precisamente o impacto erosivo. Cortar, por tanto, pode xerar un problema que hoxe non existe. No BNG defendemos unha xestión profesional, respetuosa e responsável co noso patrimonio natural. E por iso imos registrar un escrito de solicitude urxente exixíndolle ao alcalde a suspensión inmediata das tallas anunciadas e a elaboración dun novo informe técnico rigoroso e independente. Porque o Monte do Castro é patrimonio de todas e de todos, porque as árbores non teñen voz, pero nós sí. E porque Vigo merece un goberno que deixe de maltratar o noso medio natural cun permanente arboricidio na certeza de que o futuro da nosa cidade só pode ser verde, moito máis verde.